Ola, boas tardes, primeiro directo do grupo. O principal, que me digades se me escoitades ben, se me vedes ben, e todo iso. Vexo por aí a varias persoas saudando. Ola Alberto, ola María, ola Javier, Virginia, Liliana, Martina. Nada, decideme se me oídes, porque se me escoitades, como son as 7, gústame ser puntual, pois empezo xa a contarvos cousas. Xa me comentaredes se se escoita. Imagino que sí. Escoitádesme, non me escoitades, poñédeme algo por aí nos comentarios, ten que ser nos comentarios de YouTube. Vale, escoitamos ben, pois entón, nada, empezo a comentarvos cousas, vale, é o primeiro directo da canle, lóxicamente eu son totalmente novato nisto, non teño moita idea, entón a ver que sae daqui, vale? Se hai erros ou tal, pois desculpade, pero é o primeiro directo, supoño que co tempo pois irá mellorando. De momento é o que hai. Vale. Non podía escoller outra imaxe, no, de fondo que non fose unha aula COVID, non? Aquí tedes detrás unha aula que ten 1 metro de separación desde o medio das cadeiras, iso seguro que xa o sabedes. E se non estades, como imaxino, moi a gusto con este protocolo, vouvos poñer agora mesmo na pantalla as concentracións que vai haber en setembro, vale? Vai haber concentracións diarias, como vedes aí, puxen hoxe no grupo, de entre 15 e 20 minutos, o centro debe decidir o momento. Tamén hai aí unhas resolucións para que nos claustros as aprobedes e máis no Consello Escolar, e o máis importante que é a folga do 10 de setembro no corpo de mestres e o 16 no resto dos corpos, vale? Isto é o primeiro que quería dicir, penso que debería empezar por aí, non? Falando un pouco do tema do protocolo, das concentracións que vai haber, etcétera, etcétera. Vale, por outro lado, vouvos comentar un pouco a idea destes directos que teño para este curso, vale? A ver, en principio, a idea é que vos faigades preguntas e tedes dúbidas sobre o que queirades ou que me comentedes algo, nos comentarios de YouTube. Ten que ser en YouTube, vale? Non en Facebook. Ten que ser nos comentarios de YouTube. Está no grupo o enlace a YouTube, vale? Entón tedes que estalo vendo a través de YouTube e aí sí que podedes preguntar o que queirades, vale? Se o sei respondereivos e se non sei, pois buscareino e máis adiante pois responderei se me deixades o comentario, claro, vale? Eh, con respecto a datas nas que vou facer os directos, non teño datas, vale? Non hai ningún día, nin ningunha hora na que teña pensado, pois, vou facer un directo, vale? Simplemente irei vendo, é dicir, se este directo hai xente, vexo agora mesmo que hai medio centenar de persoas, 50 persoas, penso que está bastante ben. Javier, dime aí que hoxe mesmo acaban de publicar unha actualización do protocolo. Eu a verdade é que o descoñezo, non sei se saiu algo relacionado co protocolo. Penso que non, ou eu polo menos non o vin. O que vai saír o protocolo definitivo penso que vai saír o día 7 de setembro, según dixo Feijóo nunha rolda de prensa que deu. Adrián Vidal vanse contratar máis profesores. En principio, xa sabedes o que hai, non? En principio, Galicia só vai contratar profesores para a proa, que non son profesorado a maiores, nin moito menos, proa e programas similares. Entón, non se conta con moita máis concentración. Daqui ao día que empece o curso, e en función de como vayan as concentracións que vai haber, as que convocan os sindicatos, pois pode ser que, como pasou en Madrid, se dignen a contratar máis profesorado, non? Pero haberá que velo, en principio, non. En principio non. Javier insiste no de que hai en anuncios, instruccións, pois mirareino despois. Se o atopo, pois xa o vexo aí, xa o deixo nos comentarios. Non sei se é un borrador, a verdade é que non o vin, pero mirareino despois.
Máis cousas, como vos dicía, non hai un horario para o directo, non vai haber un día, simplemente avisarei no grupo, como a sempre, nas redes sociais, a quen queira unirse ao seguinte, pois que se una. Este vídeo vai estar despois dispoñible, vai quedar na páxina, na web de YouTube, na canle de YouTube, e aí poderedes consultalo, vale? Porque a miña idea é, aparte de responder as preguntas que me vedes formulando aí, responder aquelas preguntas que fun acumulando no Messenger, vale? Porque moita xente pregúntame cousas polo Messenger, entón vou guardando esas preguntas, as que considero que son importantes ou que lle pode interesar a moita máis xente, entón o que faigo, que o vou facer cando acabe de comentarvos unhas cantas cousas, o que vou facer vai ser poñer aquí esas preguntas, lóxicamente sen o nome das persoas que as fan, pero como considero que son cousas que vos van interesar, pois vounas ir respondendo para que vexades, vale? Lu SG, estou na lista de sustitución en caso de que me chamasen e estivese declarada folga, como farían? Incorporaríame normalmente e despois notificaría que estou en folga ou como? Se o día 16 fas folga e te chaman para incorporarte o 16, ti estás no teu dereito de ir á folga, tomas posesión o día 17 o día 17 no centro e xa está, non ten maior complicación, vale? É dicir, se o 16 estás de folga non podes tomar posesión, tomas posesión o día 17, tampouco. De todas maneiras, pensa que o CADP sae o día 10, o definitivo, entón ti entre o 10 e o 16 vas poder ir tomar posesión calquera día deses, vale? É dicir, non hai que por que esperar ao 16, pero que se quixeras esperar ao 16, espera tomas o 17. De todas maneiras, o meu consello é que vayas antes, que vayas o, non sei, o 11, o 12, o 13, tomas posesión e xa te olvidas. Como vai o tema das probas COVID? Chamarán a todos os profesores e mestres en activo? É unha boa pregunta, Enrique. Mira, eu coñezo xente, coñezo unha rapaza que o ano pasado estivo en Chantada e esa persoa é interina e chamárona. Chamárona para facer a proba en Chantada e este ano ten destino noutro centro, vale? No provisional de secundaria do CADP. E despois hoxe falei con outra persoa que de todo o seu centro chamaron só os definitivos, é dicir, o centro no que estaba o ano pasado, este ano tamén ten outra interinidade, e esa persoa non a chamaron para a proba. Entón, eu penso que depende de cada provincia, e como está totalmente desorganizado e descoordinado todo isto, xa vos podedes imaginar, pois cada provincia fará como poida, vale? Entón, é o que che podo contar, Enrique. Eh, María Almayo, este ano pódese permutar? Sí, claro, claro que se pode permutar, sempre que non teñas concedida unha comisión de servizos, podes permutar. E xa que falamos de permutas, nós temos un grupo que é este grupo que vai aparecer agora en pantalla, vale? Védelo aí, Profesorado de Secundaria de Galicia, non, esa non é, que é a canle de Telegram. Vale, isto, vale? O grupo de Facebook de Permutas para Profesorado de Galicia. Se no Facebook introduces Permutas para Profesorado de Galicia, aí vas a topar instruccións, un vídeo de como se fai a permuta na sede electrónica, vas a topar permutas da túa especialidade, hai tanto de primaria como de secundaria e de todos os corpos, vale? Entón, sí, se atopas unha permuta, pódese permutar sen problema. De feito, o prazo mañá empeza o prazo de permutas de primaria de 4 días hábiles, é dicir, dun ao 4, 1, 2, 3, 4. E despois en secundaria, penso que tamén son 4 días despois de que saia a adxudicación definitiva do CADP. O prazo entre definitivo xa foi, pero neste prazo tamén podería permutar sen ningún problema unha persoa que fose definitiva cun interino ou provisional, vale? Eh, Máis cousas. Bueno, xa estades vendo, non? Describirvos un pouco a pantalla. Aquí estou eu, hola, vale, na cámara web. Despois tedes un chat aí, que é onde van pasando as preguntas. Eu pensei que o ia ver aquí, porque teño tamén posto o portátil, pero no portátil, que me chegaría en principio antes as preguntas, pois non me deixa ver os comentarios, non sei por qué. A ver. Eh, eh, eh. Claro, porque non é o chat en directo, está aquí. Vale, vale, vale. Será como en Asturias que non comezarán a clase ata que se pasen as probas. Non creo. De feito, Enrique, se pensas, o profesorado que ten exames en setembro xa está indo e moitos sen facer as probas. Os exames de setembro. E despois, agora que fales diso de que comezou a clase, estaba falando agora hai pouco con Liliana, Alberto e todos os moderadores do grupo. Hola, por certo, Alberto, Liliana. Estaba falando con eles e... dicíanme que acababa de sair unha noticia de que se iba a escalonar o inicio de curso, que sae na Voz, que non sei que, non sei canto, para que o inicio de curso sempre se escalonou. É dicir, non sei cal é a novidade diso realmente, entón
Anunciarano, como sempre, como autobombo de que este ano o curso comeza escalonado, para que comezou escalonado sempre, polo menos en secundaria, non? Sempre foi un día a presentación de tal curso, seguinte a de outro curso, etcétera. Entón, ben. Despois, boas tardes, Pablo. Pódese permutar sendo interino no CADP? Sí, claro. Esperas a ter o destino definitivo, non busques permuta co destino provisional porque non ten moito xeito, pero cando sae a definitiva, tes aí un prazo de, non me lembro agora se son 4 días ou 10, non, son 4 días hábiles para permutar entre interinos, con definitivos, con quen ti atopes. Lista admitido nas Opos, María Álvarez, que penso que a coñezo, que estudou comigo. Bueno, estudou comigo, viviu comigo mentre estudábamos en Santiago. Que falaba antes de Madrid, ten que ser María. Vale, María, lista de Opos non se sabe nada aínda, como non lles corre presa, as Opos son en xuño do ano que ven, pois non non lles corre moita presa. Vale, tedes aí a Liliana tamén, que xa vos está axudando, xa vexo, grazas Liliana. Máis cousiñas que vos quería comentar. Se estaba comentando a descripción da pantalla, non? Aquí a cámara, hola, aí tedes o chat, que ides vendo, que ides preguntando, todo o que ides falando, podes falar entre vós tamén, sen problema ningún, podes non facerme caso, se queredes, incluso. Despois, nesta pantalla principal, pois ireivos poñendo onde pon aí o logo de tutoriais, ireivos poñendo, pois, podevos poñer o navegador, cousas que vos queren ensinar, como vos ensinei antes, por exemplo, o a convocatoria de movilizacións de inicio de curso, etcétera, etcétera, vale? Despois, vouvos ensinar, xa que estades en directo e ides ter a primicia de ver unha cousa que ata agora só viron un par de persoas, que é o novo logo dos videotutoriais, vale? Vóuvolo poñer e xa me poñedes nos comentarios a ver que vos parece este novo logo, vale? Aí vai. Ben, pois ese vai ser o novo logo que vou usar nos tutoriais, non sei que vos parece, imagino que se escoitaría con son, que a verdade é que non o teño claro, pero imagino que sí. Martina Carneiro, entendo que as listas de sustitutos da Escola de Idiomas ás que nos apuntamos en xuño tamén vai para rato, non? Home, iso en teoría debería ir un pouco máis antes. Eu imagínome que no primeiro trimestre do curso, Martina, que xa deberíamos ter noticias desta destas listas, non? Que abriron, tanto as de Escola de Idiomas como de secundaria. Tampouco sei se van saír todas xuntas. Pode ser que vexan que algunha especialidade van necesitar xente e que as publiquen antes, non? Xa teñen feito algunha vez o de convocar listas abertas de X especialidades o mesmo día e despois saír cada unha independentemente, é dicir, unha saiu un día, outra saiu outro, é dicir, non teñen por que saír todas xuntas, non sei como van facer aquí desta vez. O son do vídeo estaba demasiado alto, Alberto, iso é o son do teu teu ordenador, báixalle o volume. Nada, perdoade logo polo son, non sabía que estivese tan alto, vale? Pegueivos un sustiño aí. Máis cousas. Antes de empezar a responder as preguntas que teño acumuladas do Messenger, vos lembrade que me podedes preguntar aí todo o que queirades nos comentarios do vídeo de YouTube, vale? Pero xa vos digo, antes de responder eu unhas preguntas que xa recibín, vou vos contar un pouco tamén os próximos vídeos que vou sacar, vale? Os próximos tutoriais. Vou entrar aquí, deixademe entrar nun cartafol, non sei, a ver. Deixademe entrar aquí no cartafol e vou vos comentando. A ver. Cartafol dos videotutoriais. Vale, mirade. Os primeiros que vou, bueno, o primeiro que vou sacar, mañá abre o prazo para habilitacións para a privada, que é no mes de setembro. Entón, penso que vou facer, ou que máis ben debería facer, un novo sobre as habilitacións para a privada, porque cambiou o método de presentación. É dicir, antes era simplemente a través da sede electrónica ou en rexistro, e agora creo que vai ser só a través da sede e encima con un procedemento específico, sabedes? Un procedemento específico na sede, xa non vai ser unha instancia xenérica. Entón, seguramente mañá faiga e publique cando poida, seguramente mañá o pasado, o tutorial novo sobre habilitacións da primaria. Despois, tamén a principios de setembro vou publicar un que penso que é moi interesante para xente que empeza este ano. Había unha rapaza antes por aí, non sei se era Martina,
que preguntaba sobre as listas de sustitucións que se abriron. Entón, supoño que será novata no tema das sustitucións. Entón, vou facer un vídeo sobre as listaxes de sustitución, de como funcionan, como se consultan, etc, etc. Xa o teño case acabado, estou pendente aí dun retoque que me falta pequeniño. E relacionado con iso vou publicar outro tamén, que ese sí que xa o teño rematado 100%, sobre unha aplicación que bueno, xa os explicarei como se chama, unha aplicación que vos vai facilitar a vida aos sustitutos e sustitutas porque vos avisa no voso móvil, recibides unha notificación de en que posto estades, se vos se move a lista, etc, etc. Está moi ben a aplicación. Eu cando fun sustituto usaba sempre. Sobre as permutas, a Glalle pregunta sobre as permutas, as que se fan o día 11, canto tardan en resolvelas? Pouco. Neses 4 días, xa fas o 11 neses 4 días ou na fin de semana que veña despois, xa vas ter. Polo menos o ano pasado foi así. É habitual terse que incorporar ao centro que nos adxudicaron previamente? Pois non. Non é moi habitual, pode ser que pase, pero normalmente intenta resolvelas e ademais resolvenas case todas positivamente, o sea que... Sabes, Pablo, Santiago Silva, sabes se a Xunta fará a mesma política de chamamentos que o ano pasado? O acordo de interinos non cambiou? Entón... espera, chamaban só se o departamento... Se todo o departamento estaba de... No, a ver, iso foi final de curso. O sea, van chamar como a sempre. É dicir, cando haxa vacantes, van chamar, creo que era martes e venres, é todo como a sempre. Iso de que non cubrían as baixas, iso é vacantes, iso foi durante o confinamento. Pero durante o curso, en principio, está vixante o acordo de interinos, entón teñen que seguir chamando. Ou esperemos iso. Máis tutoriais que vou publicar dentro de nada. Vou publicar un. A ver, sempre hai moita discusión de se podemos usar o noso correo da Xunta coa aplicación de Gmail, que se non o podemos usar, é dicir, cando alguén pregunta iso no grupo, eu sempre enlazo o meu tutorial de Gmail, de configuración de Gmail, e sempre alguén di que iso non está ben, tal, vale. Entón, como vin que pasaba iso, contactei coa UAC, coa Unidade de Atención a Centros. Entón, pregunteilles que me explicasen que se podía usar, porque eles mándanos un correo con parámetros de configuración do correo electrónico da Xunta noutros correos electrónicos. Entón, respondéronme que se podían empregar os famosos xestores de correo. Entón, eu dixen, vamos a ver se poden usar os famosos xestores de correo, iso quere dicir que seguramente funcione xa directamente no móvil e no PC sin necesidade de instalar nada. Entón, o resultado desa proba é se funciona ou non e de lo ver nese tutorial, vale? Que máis? Vou publicar outro tutorial sobre escanear co teléfono móvil, vale? Que é algo que moita xente dirá, pero se iso está tirado, é simplemente sacar unha foto, vale? Pero hai xente que non sabe, entón por iso fixen ese tutorial, vale? E despois estou traballando tamén nun tutorial sobre aplicacións para profesorado. Eu penso que ese vos vai gustar. Estiven no grupo preguntando, bueno, que me pasasedes aplicacións, etc, etc. Entón, xuntei unhas cantas, entón teño para uns 4 ou 5 vídeos sobre aplicacións, irán de 5 en 5 para que non duren moitos vídeos. E eu xa vos digo, penso que vos vai gustar porque ides coñecer moitas aplicacións que seguramente non coñezades, igual que me pasou a min cando estiven facendo o vídeo. Xa desde aquí xa lle dou as grazas a todo o mundo que me mandou aplicacións e me falou delas, vale? En principio, eses son os tutoriais que teño pensado facer. Hola, Pablo, recibín hoxe Hola, Fernando, Fernando tamén o coñezo. Recibín hoxe o cese como xefe de departamento, correcto. Sorpréndeme porque sigo no mesmo centro do 14. Non te preocupes, Fernando, bueno, non me vai sair agora. Os ceses de xefatura son a 31 de agosto. Entón, é normal, non te preocupes. Os que terra nos ollos. Pois vai putado de terra nos ollos, A ver, os que pedimos a habilitación para a privada na última convocatoria tamén para a listaxe de sustitutos vamos recibir resposta este ano, sí. Sí, terra nos ollos. Por favor, quita a terra dos ollos que te vai molestar. Pero sí, tedes que recibir resposta. Claro, lóxicamente. Tanto da habilitación como da listaxe de sustitutos. Sí. Pero non sei o ainda, non sei o ainda o da habilitación da privada. De feito, empeza mañá outro prazo agora en setembro. Hola, acabas de dicir, a ver que dixen, se me tin a pata, que os chamamentos se realizan martes e venres. Isto é así para todas as especialidades. Normalmente sí, excepto a principio de curso. A principio de curso vamos chamar todos os días e mañá e tarde, seguramente, se hai moita cousa acumulada. Pero habitual, nos últimos anos pa aquí, máis concretamente de por aí dentro do ano 2012 ou por aí, cos recortes bueno, non quero facer política, cos recortes que houbo, sí que
sí que se pasou a chamar martes e venres, antes chamábase todos os días, vale? A principio de curso os chamamentos son todos os días. Bueno, xa contestou Alberto, vale. Algún tutorial sinxelo para aprender a subir documentos á web do centro, porque nunca o fixen. Iso vou non ter máis complicado porque eu estou liberado sindicalmente, entón non teño acceso á web do centro, pero non pode ser moi complicado. Ademais, no centro tes que ter, imagínome que haberá algún coordinador TIC ou simplemente alguén que coñeza, que se manexe no tema informático, entón pregunta que che van a axudar, que iso non ten que ser moi difícil, vale? Unha pregunta máis, un interino pode ser xefe de departamento se o departamento ten un só profesor? Non hai outra, é dicir, se o departamento só ten un profesor e interino, pois o interino vai ser xefe de departamento, van nomear sen problema ningún, vale? Máis cousas que estaba contando, logo xa volo presentei, dos próximos vídeos xa falei, vale. Antes de pasar coas preguntas do... Mira, xa che axuda Alberto, di aí. Nada, Alberto, pois fala con ela, contéstalle aí, explícalle ben como se sube un documento, que seguro que non é moi difícil, e para ti menos, vamos, que controlas mogollón. Alberto creo que é coordinador TIC ou vai ser, ou foi no seu centro, o sea que sen problema ningún. Grazas, Alberto, que tamén andas por aí. Vale, pois antes de pasar cas preguntas, nada, recórdovos, temos no relacionado con esta canle de tutoriais, temos varias redes sociais, unha canle de Telegram que está aparecendo agora por aquí, vale? Profesorado secundario de Galicia, buscádela no Telegram, unídesvos e o que facemos aí é enviar todos os venres un recordatorio de todos os eventos que hai de actualidade para o profesorado, vale? Para que non se vos pase ningún prazo, nin despois vaiades ao grupo preguntar que me pasou o prazo de non sei que. Se vos inscribides nesa canle de Telegram, vai vos avisar ou avisámosvos de todo, vale? E despois no Facebook temos o que vos comentei antes do grupo de permutas e, lóxicamente, o grupo de profesorado de secundaria de Galicia, que supoño que xa o coñecedes todos e todas, seguramente, vale? Pois paso xa ás preguntas estas famosas do Messenger, vale? Vounas ir poñendo, vou quitar a portada esta e poñoas aí, vale? Entón, vos lembrade que podedes seguir preguntando cousas, vale? Que se vexo algunha pregunta no directo, lóxicamente paro con estas, vale? Repito, estas son preguntas que me chegan ao meu Messenger e nada, trouxenas para aquí porque penso que vos van interesar o que preguntan e a resposta, claro. Este ano tiven a cabeza mil cousas e pasaronme prazos importantes. Ves, o que dicía antes, se vos escribides na canle de Telegram non se vos van pasar os prazos. O último, o de restringir zona de traballo por concellos. Pensaba que remataba o 23, pero non remata o 23. É sempre este prazo de restringir concellos e provincias sempre é igual, é de mediados de xullo a mediados de agosto. Vai enseñar o 15, 16, por aí, vale, sempre. Eu non quero traballar nun sitio que non me permita volver a casa, teño un neno pequeno, pero agora non sei se teño algunha opción. Pois agora non. A opción que che queda é simplemente que cando te chamen que intentes renunciar, vale? Hai persoas que che van dicir que efectivamente lle deixaron renunciar e hai persoas que che van dicir non me deixaron renunciar porque me dixeron que tiña que ter renunciado no prazo este que rematou o 15 de agosto. Non, o 15 non, rematou o 16 ou 17, pero xa vos digo, sempre vai de mediados de xullo a mediados de agosto, máis ou menos, vale? Ola, Pablo, sabes se as probas serolóxicas son obrigatorias? Esta pregunta foi moi mítica e moi repetida. Entón, como ninguén ten unha resposta 100% segura, eu despois digo vos a miña resposta, que creo que van ir por aí os tiros, pero como eu penso que isto debe respondelo alguén que domine máis do tema, concretamente alguén que teña un cargo superior, pois imoslle preguntar a unha invitada que teño aquí, vale? A ver que opina sobre esta pregunta. Carmen, que? Que opinas? Son obrigatorias as probas, non son obrigatorias? Carmen, Carmen. Pois nada. Carmen está fora de cobertura, non contesta, non sei. Imos preguntar nunha instancia superior, a ver. Ala, e Celá dinos que nos ten que responder Carmen, pois estamos amañaos. Nada, pois as probas non poden ser obrigatorias. E menos cando empezaron a convocalas, a citarnos en agosto, non temos por que ir no noso mes. Lóxicamente, poden ser recomendables e todo o que queirades, pero obrigatorias non poden ser. Incluso outro día
alguén escribía no grupo que hai legislación ao respecto de que non nos poden obrigar a facer este tipo de probas, etcétera, etcétera. Eu descoñezo, pero xa vos digo, obrigatorias non son. De feito, tamén se queredes cambiala, tamén vola cambian sen problema. Vexo que vos gustou vos, Carmen, pois non vos preocupedes que cando teñamos algunha pregunta no directo que non saibamos, preguntamos a Carmen sen problema ningún. He recibido un documento da Xunta chamado de lixencia de cese. Este pasoulle como a Fernando, que preguntaba antes. Este ano foi un funcionario en práctica. Será iso? Bueno, Fernando era o cese de xefe de departamento. A esta persoa é o cese de funcionario en prácticas. É tamén algo normal, é dicir, rematas o contrato de funcionaria en prácticas, entón cesante dese contrato e ao pouco volvente a dar de alta como funcionaria de carreira. Entón tampouco non é nada raro. Despois, Maite, estás preguntando se as van facer a todos. Imagino que te refires ás probas. A ver, en principio deberían facerllo a todos, pero xa comentei ao principio esta Maite ML penso que tamén sei quen é. Vale. A ver, xa comentei ao principio do directo que hai xente que está nun centro, por exemplo, no caso dos interinos, que supoño que será os que queren sabelo concretamente. Hai interinos que estaban nun centro ano pasado e ese centro no que estaban o ano pasado citounos á proba. E hai interinos que están nun centro tamén do ano pasado e nese centro só chamaron aos definitivos. Entón, eu penso que depende de como este organizado na provincia. É o lóxico é que acaben chamando a todo o mundo. É o que penso eu, pero xa se saberá. Máis cousas. Ola, quixera consultarche se recolle nalgúna normativa cales son as funcións dos xefes de departamento didácticos en formación profesional. Vale. A normativa sobre os tipos de funcións de xefes de departamento, de dirección, de xefatura de estudios, secretario, etcétera, etcétera, todo iso ven no ROC. No ROC é máis na orde que desenvolve o ROC. Vale? Se buscades en Google bueno, aquí non pon xa de secundaria, de primaria, pero bueno, sí, pon aí de FP. Pois ROC, formación profesional ou secundaria Galicia, e xa vos aparece. Tanto vai vos aparecer o ROC e a orde que o desenvolve. Os definitivos a todos. Pois eu supoño que sí, Maite. Conserxes e persoal de limpeza. Hai pouco saíron dicindo que lle ían facer, aínda que xa teño noticias por aí que alguén me comentou de que non lle las ían facer. Entón, realmente, pois non sei se las van facer a todos. Claro, pensei que vos referíades a todo o profesorado, non a todo o persoal do centro. Todo o persoal do centro, pois non xo sei. Eu, en principio, anunciaron que sí, o que fan despois xa se verá. Sería un pouco tamén ridículo na liña de todo este comezo de curso, imagino, non? Máis cousas. Bo día, Pablo, unha dúbida. Para permutar un interino sustituto que obtén praza na adxudicación definitiva en setembro, tería que ser con outro interino sustituto e coa mesma praza especialidade? A ver, aquí hai moitas preguntas. Primeiro, ti podes permutar, agora neste prazo pode permutar perfectamente un interino con alguén que lle den destino definitivo, que xa o teña, vale? E con respecto ás afíns para permutar dá igual. O que pasa é que se ti permutas unha praza con afín vai pasar para a persoa coa que permutas. Entón, tede cuidado se permutades e hai unha praza coa que permutades que ten afín, porque vos vai tocar a vos, claro. No puedes despistar el chat por las preguntas del Messenger. Non despisto o chat, estou atendendo a todo. As preguntas como están aí, se iso xa digo, paro e respondo as preguntas do Messenger. De momento creo que as respondín todas, me parece. Se non, alguén que non lle respondese que as volva a poñer sin ningún problema. Aquí non cobran por escribir, entón podes poñer o que queirades. Bo día, Pablo. Quería saber se hai que facer algo no paso de funcionar en prácticas ou de carreira. Ríome porque xa o pon aquí. Escoitei que hai que avisar moi fácil algunha cousa máis, vale. Eu que son así moi a miña maneira, a ver, en teoría hai que avisar, non? Do paso de funcionar en prácticas ou de carreira, hai que avisar a Muface. Pero eu dixen, a min iso naide mo dixo. Eu escoiteino por aí, pero a min ninguén mo escribiu, entón digo, vou probar a ver que pasa se non aviso. E non avisei e non me pasou nada. De momento non me pasou nada, todo pode pasar, vale? Pero eu xa digo, eu non avisei. Eu o que che digo é que avises. Ti avisas non vai a ser, vale? Pero, en principio, non tes nada máis que facer que avisar a Muface que cambias de
de prácticas a de carreira. Igual que cando cambiamos de provincia, a xente con destino definitivo, se cambia de provincia, pois tamén tens que avisar a Muface da provincia. Iso sí que o fixen, ves? Cambiei de provincia e sí que avisei a Muface, pero do outro non. Máis cousas. Ola, Pablo, unha pregunta. Para a toma de posesión como destino definitivo, chega con enviar a solicitud na sede electrónica seguindo o vídeo que subiches ti de como se fai, non? Ou fai falta algo máis? Sí. A ver, eu fixeno así hai uns anos, enviei así a toma de posesión, non tive ningún problema. A todo o mundo que me pregunta, pego o vídeo e digo, lle fai como este vídeo que che leva 10 minutos ou 5, e ninguén que o fixo así me dixo, pois, Pablo, respondéronme que non valía así. Entón entendo que sí que sí que se pode enviar así sin ningún problema, xa che digo. Son sustituta e sempre teño que pagar as taxas de EOI, porque ao comezo de curso aínda non estou. Habría algún de poder acceder a esa vantaxe. E non probaches se estás traballando, por exemplo, no mes de xuño a pedilo en xuño? É o que se me ocorre. Porque iso terá unha validez de polo menos 3 meses, digo eu. Entón, igual, se o pides en xuño, pode ser que che sirva. De feito, penso que coñezo xente que o fixo así, porque me só cando estiven eu na escola de idiomas corrixindo, bueno, corrixindo non, cando estiven todo o ano, foran os sustitutos que estaban ali, foran pedir ese certificado con vistas a escribirse despois máis pa diante. Entón entendo que sí. Boas, con quen se pode permutar? Xa che respondeu aí Liliana correctamente. Podes permutar como que irades. Interinos con funcionarios de carreira, funcionarios de carreira con destino definitivo con provisionais, funcionarios de carreira con interinos, con sustitutos, como que irades. Hai uns anos non era así, pero duns anos pa aquí, sí, vale? Aí Liliana di que tens que estar activo no momento de matrícula na EOI. Non o sei, porque eu lembro iso. Lembro que o profesorado da Escola de Idiomas que estaba corrixindo en xuño os exames pediu o certificado ese. Bueno, aí vedes que hai alguén que se suscribiu á Canle, Reyes Leiro, acabas de suscribir á Canle, moitas grazas pola túa suscripción. Todos que estades vendo o vídeo, se queredes suscribiros á Canle, simplemente tedes que pulsar no botón que di suscríbete, que acaba de aparecer, vale? Pulsade no que está abaixo do vídeo, vale? Nese non. E tamén, antes de que se me olvide, dadelle tamén a me gusta ao vídeo, vale? Porque así saberei, pois, vos gustou este primeiro directo, se non vos gustou, etcétera, etcétera, vale? Activade tamén se queredes a campá de notificacións, porque así cada vez que publico un vídeo tutorial ou un directo como a estes, se tedes esa campana activada vai vos avisar o YouTube, así non hai que estar pendente. Máis cousas, esta xa contestei, non? O da... Sí, vale. Outra pregunta. Bo día, Pablo, como estás? Pois ben, sentado. Agardo que todo ben. Sabes onde podo atopar o anexo 3 do... A ver cal é o anexo 3. Anexo 3 do baremo... vale, o baremo de méritos. Da convocatoria das oposicións en formato editable. En formato... A ver, depende do que teñas instalado ti no teu ordenador. Por exemplo, se no teu ordenador tes instalado un programa como, non sei, Adobe Acrobat Pro, que che permite editar PDFs, pois xo terías en formato editable. Despois, outra opción que se me ocorre é que entres nunha páxina que pase de PDF a Word, por exemplo, así tamén o tes en editable. Eu coñezo unha. Vou probar aquí a ver se funciona o do navegador, e así de paso xo vedes tamén. Vamos a ver se funciona. O navegador. Vale, imos quitar as preguntas. Vale. Non sei se estarades vendo o navegador. Imos ver, si estades vendo o navegador, vale. Pois entras nunha páxina como por exemplo I Love PDF. Aquí podes, por exemplo, converter en editable calquera PDF, vale? Sería, a ver agora se atopo por aquí. Convertir a PDF, de Word a PDF, aquí o tes. Sería esta opción, PDF a Word, entón pasas o PDF a Word e xo tes en formato editable tamén, vale? Sen problema ningún. Vale. Seguimos cas preguntas. Vou mirar primeiro se hai algunha máis por aquí. Sí. Se envío documentación xustificativa de renuncia ao CDP pola sede electrónica,
A donde a debería dirixir? A ver. Estamos falando de renunciar ao CADP, non de reclamar. A renuncia ao CADP, espera, porque non me quero confundir, vou no comprobar agora, pero a renuncia ao CADP penso que se fai na páxina web do CADP e simplemente a documentación xustificativa envíala por correo electrónico a persoal.secundaria@edu.xunta.gal ou .es. Déixame comprobalo, vale? Vou volver outra vez aquí ao navegador. Vou ir ao grupo, seguro que o grupo de secundaria xa o coñecedes. Vale, no grupo... non, mellor vou ir á canle de Telegram, porque na canle de Telegram xa o teño aquí, vale? Canle de Telegram... O prazo... Mira, as renuncias á resolución provisional do concurso realizarás a través da páxina web do CADP e non resultará necesaria a súa presentación na sede electrónica da Xunta de Galicia. Vale? Cando se renuncia a todas as listas, é dicir, con un motivo, que é o que vas facer ti, a documentación xustificativa escaneada ao seguinte enderezo electrónico: persoal secundaria, o que che dicía antes, persoal.secundaria@edu.xunta.gal. Vale? Hai tamén un tutorial, vale, que é este, que está na canle de YouTube, vale? Se buscas nos vídeos da canle vas a topar este tutorial de como renunciar ou reclamar o CADP, vale? Vale. A ver, máis preguntas por aí. Hai programas tamén para poder escribir sobre o PDF, por exemplo, Acrobat Reader DC. Si, eu falaba do Adobe Acrobat Pro, que é o que utilizaba. Eu utilicei moito cando estive na escola de idiomas, porque se traballa moito con PDFs, entón sí que usei. Boa tarde, grazas por facer este directo. Bueno, grazas a ti por poñermo, que iso anímame a facer máis, vale? Grazas, tal. Unha consulta de novata total. Estou na lista de sustitución, pero nunca traballei. Se hai sorte este ano me chaman, quizás pida restringir provincia. Supoño que ese primeiro destino se ese primeiro destino non era a provincia que quero restringir, teño que ir igualmente para consolidar, non? Si, non, porque restringes no momento da chamada, xusto cando te chaman, ti dis: eu quero restringir para esta provincia. Imagínate que a vacante é en Coruña, non te interesa. O que pasa que non consolidarías, terías que seguir esperando pola chamada da provincia que te interese. Pero o que quero dicir é que non tens que ir obrigatoriamente a esa. Podes renunciar, imagínate que te interesa só Lugo. Vale, pois dices a persoa que te chama: mira, quero restringir porque eu nunca traballei, non tive posibilidade de facelo no prazo, entón quero restringir. E restringe só para a provincia de Lugo. E a persoa vai te dicir: pois só hai unha vacante en Coruña, vas ter que seguir esperando. Pois vale. Iso sí, non consolidas nese momento, consolidas cando te chamen para Lugo, vale? Esa información debe estar en el libro de adxudicación provisional. Efectivamente, no grupo está tamén o fío da adxudicación provisional que penso que o creou Liliana, vale? Eu xa vos digo, doulle máis uso á canle de Telegram porque é máis doado aí atopar as cousas ás veces, Vale, máis cousiñas, imos seguir coas preguntas. Esta penso que xa respondín, sí, que é o de editar. Pablo, chegarán a publicarse as listaxes de admitidos e excluídos no proceso selectivo para este ano? Disto xa falamos. Sí, van chegar a publicarse, lóxicamente, o que non sabemos a cando. Vale, porque xa vos digo, exame en xuño de 2021, entón teñen tempo. Hai pouco, o que si sacaron hai pouco foi unha modificación, unha orde, non sei se é unha orde ou unha resolución, penso que é unha resolución que modifica a orde de oposicións, e aí incluíron o de que os exames van ser en xuño, que as probas de galego van ser en xuño, é dicir, o das datas, pero non concretaron. Entón, non sabemos aínda cando van ser exactamente, pero xa che digo, o de excluídos e admitidos ten que saír, pero non sei cando, porque o que podes facer nestes casos é mandade un correo a persoal.secundaria ou primaria@edu.xunta.es ou .gal e preguntade, que normalmente contestan. Eu teño un truco, xa yo dixen a moita xente, o truco é mandar a mensaxe, pois eu que sei, cando te vas pa cama, á 1 da mañá ou ás 12 ou cando te deites, porque así seguramente sexa das primeiras mensaxes que van ver ao día seguinte. Entón, a min eu faigo iso que sempre me contestan, Vale. Pode ser que en setembro non me adxudiquen o mesmo destino que saíu na provisional? Esta é unha pregunta tamén típica que se fai moitísimas veces, sí, pode ser perfectamente que non che adxudiquen o mesmo destino. Por iso dicía antes que ás veces buscar permutas con un destino provisional é un pouco arriscado, por non dicir outra palabra, porque
non che vai valer para nada. É dicir, imagínate que atopas unha permuta do destino provisional e despois na definitiva che dan para un sitio que non ten nada que ver, para outro centro, que é habitual que pase. Tamén pode ser, non é tan raro que che manteñan o destino, pero vai depender do posto que teñas na listaxe da adxudicación, das vacantes que haxa, pode incluso que quiten a túa vacante, ou que cambie de afíns, ou poden pasar mil cousas, vale? Máis cousas. Hola Pablo, sabes cando salirá a resolución das permutas solicitadas? Vale, é a primeira vez que tal... A ver, normalmente antes de que comece o curso ides ter a permuta resolta, vale? Esta persoa xusto preguntoume, dixenlle, ti o que tes que facer é estar atento porque vas ver antes a permuta en datos persoais, se entrades en datos persoais, en expediente electrónico, en servizos, ides verei a permuta antes de que o notifiquen seguramente. Esa imaxe que vedes aí debaixo da pregunta é o que se ve, vale? Eso sería unha permuta concedida, é dicir, causa de acceso e intercambio provisional, onde pon o nome do centro, vai vos poñer o centro, e iso, así, entrando aí, de lo verante xa vos digo que vos lo comuniquen por correo seguramente. Pódese non tendo habilitación para impartir clase en inglés aceptar unha praza dunha materia impartida en inglés. Exixe a habilitación ou é suficiente coa aceptación da praza polo docente? A ver, se non tes habilitación xa non te van chamar por prazas bilingües. Non te van chamar directamente. Chaman a xente que ten inglés. Entón non sei se che respondo con iso. Pódese non ter habilitación para impartir clase en inglés, aceptar unha praza dunha materia impartida en inglés. É que non che van a ofrecer se non tes a habilitación. Exixe esa habilitación é suficiente tes que mandar o B2. Se tes o B2, mandas o B2 por correo e xa te habilitan para dar materia en inglés. Boas tardes, Pablo. Para anotarse nunha apertura de listas, a única condición é terse inscrito nas exposicións o pasado mes de xuño? No. Para anotarte nunha apertura de listas, os requisitos son titulación, na maioría dos casos, e dependendo do corpo, o máster, e galego. E nada máis. O de terse escrito nas oposicións, non. Son cousas independentes. Aínda que as dúas son as formas de entrar nas listaxes de sustitucións, non? Unha forma de entrar na listaxe de sustitucións é cando abren as listas, cando se abren listas, como pregunta esta persoa, e outra forma de entrar nas listas é por oposición, se non pasas o primeiro exame e tes unha das titulacións que te habilitan para quedar nas listas, pois quedas nas listas, é outra das formas. Alba Fernández, as permutas só poden facelas interinos e funcionarios? Os sustitutos poden? Un sustituto que teña unha adxudicación, unha interinidade adxudicada, sí que pode, claro. Si, eu xa entendo, Liliana, xa entendo o que di Alba. Alba refires a que se tes a palabra dichosa sustituto ao lado, se podes, sí que podes. Aínda que seña sustituto, sempre cando che ten unha interinidade, podes, vale? Pensade que, aínda que nas listaxes aparece iso de á esquerda de interino e sustituto, iso non significa nada, é dicir, todo o mundo é interino e todo o mundo é sustituto. A forma correcta, penso que é chamarle a todo o mundo interino, vale? Teñas unha interinidade ou teñas unha sustitución. Pero iso hai anos que non vale para nada o de ter diante interino ou sustituto, vale? Entón, se é sustituto e tes unha interinidade, podes permutar. Liliana, dime que non sei que me perdín. Vale, que Antonio pregunta pola permuta. Unha permuta non tendo habilitación, non, a permuta o de inglés vai á parte, non é como as afíns. Tedes que estar os dous habilitados, vale? Grazas, Liliana, que se me colou a pregunta de Antonio, non vin o de permuta. Iso. Lo de que habla de permutas, pois iso, xa está respondido tamén, vale? Vale, sigo con outra. Antonio, refirma se alguén que non teña habilitación pode permutar comigo. Non, porque non ten habilitación para inglés. Xa entendín a pregunta agora, Antonio. Disculpa que lieime. Tes que ter a habilitación, claro, as dúas persoas. Boas, Pablo, sabes se aumentará o número de vacantes na adxudicación definitiva do CADP ou será como en anos anteriores? Xa falei ao principio do directo disto tamén.
É difícil responder a isto. Se as mobilizacións que vai haber agora a principios de curso teñen o seu efecto como en Madrid, pois en Madrid convocouse unha folga e ao pouco xa anunciaron contratación de profesorado. Aquí, pois xa veremos. Pero en principio o número de vacantes pois vai ser máis ou menos o de anos anteriores. Protocolo, que si se permitirá levarse para que si se permitirá levantarse para realizar pequenos estiramentos posturais que non impliquen moverse do posto escolar, hai que entender que non poden traballar no tabuleiro. No, descoñezo algo tan concreto, Eva, do, do protocolo, Poderá pequenos estiramentos. Eu, sinceramente, diga o que diga o protocolo, eu, se quere sacar alguén ao tabuleiro, sácao, iso sí, que non, eu o que faría sería que non compartan o xiz, nin o borrador, pois usalo eu só. Sería o que se me ocorre a min así a simple vista, vale? Xa che digo, eu sinceramente lin o protocolo porque o lin, pero lembrarte de todo é imposible, vale? E pensar de que cousas tan concretas non vai dar resposta ao protocolo. Boas, non me concederon ningunha praza na provisional do CADP. Interésame renunciar a este curso por ampliación de estudos. Teño que renunciar agora a través da aplicación do CADP igual que se madera? Efectivamente, Inés, se ti o que queres é renunciar e tes xa a matrícula neses estudos, renuncia, vale? Renuncia, envías por correo, como expliquei antes, expliquei un poquinho antes xa. Renuncias, envías por correo a xustificación e xa. Xa está, vale? Pero tes que renunciar agora polo simple feito de que non che den na provisional non significa que non che poidan dar na definitiva. Entón, se che dan na definitiva, aí sí que non podes renunciar. Terías que ter unha causa sobrevivida a posteriori para renunciar, etcétera, etcétera, que polo que me dis non vai ser. Liliana di que non sacaría a ninguén ao encerado. No, sí, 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 eso foi o que empecé dicindo, ou se non se me entendeu, eu ao que me refiro é que se tivese que sacar a alguén, sería así. O sea, sería que traiga o seu xiz e o borrador que non mo toque. Pero sí, tendo en conta que eu non quitaría a ninguén ao tabuleiro, pero bueno. Boas, podría haber permutas a 4. A ver, unha permuta a eu non son de matemáticas, aquí necesitaría a Alberto. Alberto, por favor, se estás por aí, explícalle que unha permuta a 4 supoño que será unha permuta a 2, non? O que hai é permutas a 2 e hai permutas a 3. Entón eu entendo que unha permuta a 4 se pode resolver tamén entre 2. É que non sei o que queredes facer, Luísa. Non o teño moi claro, pero a ver, hai permutas a 2 e permutas a 3. Eu teño un tutorial feito, se buscas aquí na Canle, vas ver como se fai a permuta a 2 e como se fai a permuta a 3. A 4 eu descoñezo totalmente que se pode facer, agora que falo da canle de YouTube, vale, lembrade suscribirvos, darlle a me gusta a este vídeo para saber que se vos gusta o directo, se é útil, porque a verdade é que a min isto lévame un tempo preparar todo isto e tal, entón se o valorades e considerades que está ben e vos axuda, pois non teño problema en seguilos facendo, vale? Pero iso, dadelle a me gusta se vos gustou a iniciativa, o vídeo, suscribidevos á canle, porque cantos máis sexamos tamén na canle, pois máis fácil é que os directos flúan, que haxa preguntas, etcétera, etcétera. Igual pasa como no grupo de secundaria, que ojalá pase, a ver, tampouco vou contar aquí dicir que non me gustaría, no, pero se pasa como no grupo de secundaria, pois terei que buscar algunha fórmula bueno, para organizar as preguntas de outra maneira ou, bueno, algo se me ocorrerá, vale? Entón, sigo con outra pregunta. Teño unha dúbida. Fixe unha permuta e ainda non saleu nada. Se o día 31 de agosto, vale, esta é outra pregunta sobre permutas, tamén é o típico esta é unha persoa de primaria, entendo, que facemos se o 31 de agosto non me resolveron a permuta e o 1 teño que ir ao centro? O máis probable é que o 31 xa teña esa permuta resolta. E se non che notificaron a permuta, entrade en datos persoais e dentro de datos persoais en expediente electrónico e dentro do expediente electrónico entrade en servizos. Porque aí vaivos aparecer antes a permuta, vaivos poñer xa intercambio provisional, o novo centro co que permutastes e todo, vale? Entón, é o meu consello, vale? Que miredes aí, o normal é que a incluso lembro que o ano pasado
resolveron permutas o fin de semana. A fin de semana anterior a iniciar o curso, o sábado e o domingo, a consellería estivo, non sei se nese momento resolvendo permutas ou se xa o fixera antes, pero houbo xente que dixo que, que lles chegar en fin de semana. As itinerancias pode escoller eu como mellor me vaian. Vale, na páxina de calquera sindicato consulta os acordos de itinerancias que hai cos sindicatos, que aí tes información, pero, a ver, escoller como mellor che vaian, o centro poñerá todo o mellor que poida da súa parte para facilitarcho, pero claro, como a ti che vai mellor, igual non pode ser, non sei se me entendes. Eu creo que todo o que estás a facer é moi útil. Moitas grazas, Pablo. Está Ana Lamas, espero que estea xa facendo vídeos de Disgal, vale? Espero que estea xa con iso. Lucía, boa tarde, Pablo. Miña dúbida é relativa ás permutas, dado que este ano non concursei, xa que este curso 19-20 foi o primeiro que a definitiva. Non poido consultar as peticións dos meus compañeiros, xa que aquí quedouseme cortada a pregunta. Entón, cando apareza, non sei se Lucía tivo algún problema ou que pasou. Bueno, eu vou seguir respondendo. Cando volva a escribir Lucía, pois xa lle respondo. Outra pregunta. Hola, boas tardes. O mellor sabes cando comezan os nomeamentos? Esta tamén pregunta habitual total. Vale, antes de responder a esta, vou coa de Lucía, que sigo escribindo na aplicación do CXT non me aparecen. O ano pasado puiden facelo, xa que si concursar, e grazas a isto puiden realizar unha permuta. Printes este... A ver, Lucía, non entendo moi ben o que queres facer. Dado que este ano non concursei, xa que este curso 19-20 foi o primeiro que a definitiva, non podo consultar as peticións dos meus compañeros. Claro, non podes entrar no CXT. Na aplicación do CXT non me aparece. Claro, é que non vas poder velo se non participaste este ano. O ano pasado poden facelo, xa que se concursara, tal. Non sei cal é o teu obxectivo. Mira, Lucía, como tampouco entendo moi ben a pregunta, e non entendo moi ben ditas peticións en que sexan a través da páxina de CXT. Vale, ti o que queres saber é o que pediu a xente no CADP, pero é que, aínda que ti podes ver o que pediron no CXT, pensa que non ten por que coincidir co que pidan no CADP, O sea, é habitual que coincida, no, pero non tiña por qué. Eu penso que non hai outra forma de... As peticións do CADP non se poden ver, a non ser que teñas a instancia da persoa diante, non é público, entón non hai, eu penso que non hai ninguna maneira. Pilar Losada, son novata, estou na longuísima lista de inglés. Agora que son os exames oficiais de hoy, para que os exames tiran desta lista de secundaria ou só da de hoy. Mira, as listaxes de inglés agora están divididas. Antes había só unha de inglés de secundaria para a escola de idiomas, para o corpo de escola de idiomas e para o corpo de secundaria. Ao estar divididas, agora só van chamar da lista de escola de idiomas, lóxicamente. É a lista que teñen, a lista de escola de idiomas. Volvo ca pregunta esta. Boas tardes, o mellor sabes cando comezan os nomeamentos. Dicía antes, pregunta típica. Cando comezan os nomeamentos? A ver, sempre empezan... Non hai que agobiarse con estas cousas. A ver, sempre empezan... Sempre é igual, todos os anos. Uns días antes. Uns días antes de que empecen o curso. Este ano empeza en secundaria, por exemplo, o 16, e en primaria o 10, se todo vai ben. Entón, que esperamos que sí. Entón, se en primaria empezan o 10, pois van chamar un par de días antes. Se o 10 é luns, pois chamarán seguramente xoves, venres, pode ser que incluso mércores, e chamarán mañá e tarde. Entón atentos ao teléfono e atentas. Se o curso empeza en secundaria o 16, deixadme ver aquí no calendario que día o 16, empeza o 16, agosto non, setembro, o 16 de agosto, que é un mércores, pois probablemente chamen ese luns e martes, seguramente en secundaria, luns e martes, mañá e tarde, pode ser que empecen o venres, pero sempre é igual, uns días antes. O feito de poder velo facilita o tema das permutas. Lucía, eu non sei se coñeces o noso grupo de permutas, voucho poñer agora aquí na pantalla, vale? Simplemente buscas en Facebook iso que aparece aí, permutas para o profesorado de Galicia, e aí hai permutas, hai unha especie de bolsa de permutas, entón aí pode que atopes a túa permuta sen necesidade de estar mirando esas cousas, vale? Proba a ver se tes sorte. Deixadme beber un momento. Alejandro Vidal García. Boas. Eu vou a bioloxía no 21. Escribime na listas de FP. Se non me chaman dunha especialidade de FP, existe a posición de especialidade 21. Paso a estar fora desa lista. A ver, déxame lelo con calma.
Es de bioloxía, o sea, vas a bioloxía no 21, e escribiches en FP. Se non te chaman das de FP, non vas consolidar o posto. Se hai oposicións desas especiales de FP, si, saes da lista. Outra cousa é que consolides o posto. Se te chaman para traballar de FP, vas a bioloxía, se tes dereito a quedar na lista de bioloxía, quedarías, e tamén na de FP. Vale, a diferencia está en se tes o posto consolidado ou non. Se non consolidaches na DFP, vante eliminar da lista se vas a bioloxía. Se consolidaches na DFP, simplemente tes que ir a unha especialidade dun corpo calquera. Entón estás facendo ese requisito, cumprindo, entón non tes problema. Vale. Outra pregunta. Xa non quedan moitas, cando acabe con estas pecharei o directo, vale, tamén, porque xa vai unha hora, vale, a verdade é que isto sí que cansa, vale. Ola, Pablo, unha pregunta, eu remato o contrato o 15 de setembro, poden chamarme a principios de setembro para todo o curso? Esta tamén é unha pregunta que tamén teño visto moito, non? Ti, independentemente do día que remates o contrato, é dicir, imagínate tamén que estiveses agora corrixindo exames en escola de idiomas, que tes un contrato todo o 15, se chaman, imagínate, os días 12, 13, 14, e che corresponde pola orde da lista, vante chamar, claro. Vante chamar, vale, aínda que teñas un contrato actualmente en vigor. Iso sen problema ningún. Grazas, Pablo, grazas a ti, Lucía. Aproveito para dicir que a bolsa de permutas debería facerse na web da Consellaría. É unha vergoña que non exista así. Un saúdo. Lucía, mira, antes existía unha bolsa de permutas da Consellería, pero debía dar traballo. E as cousas que dan traballo, pois non deben gustar moito na Consellería. Entón, a día de hoxe non existe. De feito, existe o enlace, pulsas, eu teño no grupo, penso que no grupo de permutas xa non o debín poñer, ou si, non sei. Pero no grupo de profesorado de secundaria de Galicia, penso que aí está o enlace e podes ver que lle das a que non funciona. O que si, eu teño un proxecto aí de facer unha bolsa de permutas. Pero xa veremos en que queda. Xa veremos, Lucía, a ver. Vale, teño que esperar 16 para que me chamen. Isto xa respondín. Tiña unha consulta que non é urxente. O día 10 xa é definitiva do CADP. Canto tempo tes que para tomar posesión? Máximo 24 horas? Non, antes, hai uns anos, saía unha resolución que poñía que tiñas, creo que 48 horas. Pero desde hai uns anos para aquí, simplemente desde que sae o CADP o día 10, ti vas poder tomar posesión ata o día que empece o curso. É dicir, se sae o 10, podes ir o 11, podes ir o 12, o 13, o 14, o 15 e incluso podes ir o 16, vale? Sen problema ningún. Máis preguntas. Este ano asumo a xefatura do departamento. Nunca antes a tiven. Sabes que documentación debería ler? Funcións do xefe, reparto de horarios, etc. necesariamente. A ver, documentación... A ver, vouche responder a miña maneira, vale? Dime aí, María, que aos 60 minutos me corta YouTube. Entón, se me corta a conexión, pois xa me despido, vale? Agora, por si acaso. Función... A ver, eu lería o rock. A ver, se quer ser un xefe do departamento do montón, non fai falta ler nada. É dicir, eu fui un xefe de departamento o primeiro ano que traballei e non li nada. Simplemente, coa axuda dos compañeiros, xa me foi suficiente. Despois, se queres ler algo, eu lería o rock, a orde que desenvolve o rock. Que máis? Se queres ler a lei de procedimento administrativo, por se ven aí algo das actas e tal. Pero bueno, iso xa sería un coidado, un xefe de departamento pro. Vale, premium. Xa sería... Eu penso que lendo o rock vai ben. O rock sí que sería o fundamental, vale? Outra pregunta. Lembrade que se me corta, porque vai ir unha hora agora mesmo, se me corta, pois xa nos despedimos ata o próximo, vale? Que espero que haxa. Bo día, Pablo. Onte a mediodía chamaronme para unha sustitución na OI de Santiago do 1 ao 15 de setembro. Aceptei o posto. É a primeira vez que fago sustitucións na pública. Que documentos teño que levar? Isto tamén a moita xente vai ser útil esta pregunta, por iso a incluín aquí. E tamén puxen a resposta porque non quería que se me olvidase nada, vale? Tedes que levar o título de carreira, o mestrado de profesorado, eso de secundaria, DNI, tarxeta sanitaria, número de conta, lóxicamente, porque vos paguen, que é o máis importante case. E despois, se tedes o certificado de non ter delitos sexuais, levadeos tamén, se o tedes, senón non pasa nada, que autorizades a consulta no centro, e xa está. E despois, se te chamasen doutra provincia, tamén deberías levar outra vez todo isto.
e unha vez que xa traballaches nas 4 provincias, xa non tes que levar nada, vale? Moitas grazas por toda a axuda, dende que descubrín o grupo de Facebook e agora coa canle, por fin vexo a luz. Grazas, bueno, supoño que te chamarás Lucía ou, bueno, Lu SQ, grazas. Eh, pero un momento, vale. Outra pregunta. Hola Pablo, quería consultarche cal é o período de validez da restricción de zona. É dicir, se me chaman en setembro antes do 15, tense en conta a restricción do curso 19 ou a do 2021. A ver, se te chaman agora, en tal caso tirían en conta a restricción do curso anterior. A que fixaches este verán con vistas ao curso seguinte non che van ter en conta, terían en conta en tal caso a anterior. Se xa teñen en conta se guiara en setembro, que igual nin xa teñen en conta setembro. Excelente traballo, grazas polo teu traballo, grazas de novo pola dedicación. A ver, outra cousa. Igual vos parece raro, pero non me gusta que me esteñan continuamente co de grazas, non sei. A ver, eu non fago isto ni nada do que faigo para que se me dé as grazas, nin para que se me recoñece, nin nada. Admito que está ben, agradezo moito as vosas palabras, pero non é necesario, sabes? As grazas dades máis suscribíndovos á canle, estando no grupo, respetando as normas do grupo, uníndovos á canle de Telegram, non por nada, senón simplemente porque se vexo que a xente lle gusta, que a xente se une, se vexo, por exemplo, agora cando remate o vídeo, que o vídeo ten moitos me gusta, que se suscribiu xente durante o vídeo. Se vexo esas cousas, pois é o que me anima, é o que realmente é de agradecer. Entón son eu quen ten que agradecervos, vale? Non é necesario que me esteades aí seguido co de grazas, tal, vale? Máis cousas, outra pregunta. Buenos días, perdona que te moleste. Outra cousa que digo habitualmente cando me preguntades polo Messenger, non me molestades. O único que ás veces tardo un pouco en contestar porque simplemente se estou outra cousa, é dicir, non estou tampouco, aínda que pareza o contrario, non estou seguido co móvil. O que si faigo é, pois en tal hora, pois poñome media hora e en media hora contesto todo o que vexo, tal. Pero non me molestades, vale? Senón non contestaría e xa está. Teño a carreira de audiovisuais e o máster de profesorado e actualmente estou cursando grau en pedagogía. Como podo saber a que oposicións podía presentarme con esa titulación? A ver, con titulación, se tes un grau, calquera grau, é un máster, podes te presentar o que queiras de secundaria. Iso de que hai moita xente que pensa, voume presentar a lingua castelá, teño que ter a licenciatura de lingua castelá, ou voume presentar a matemáticas, teño que ter a licenciatura de matemáticas. Non, nin o grau en matemáticas, non. Podes ter simplemente un grau e máster. Ou licenciatura e máster e galego, que seguro que xa o sabedes. O único que inflúe ter a titulación correspondente á especialidade que te presentas é para quedar en listas. Por exemplo, se eu son de matemáticas e vou a matemáticas, vou quedar en listas, porque a titulación habilita, de que suspendo o primeiro exame. En cambio, se son de matemáticas e vou a inglés, pois, para quedar en listas, se só teño a licenciatura de matemáticas ou o grau, teño que pasar o primeiro exame, vale? Senón non quedaría en listas. É o único que inflúe. Vale, outra pregunta. Cando se envían os documentos de matrícula na UNED, cando se envían os documentos de matrícula na UNED para xustificar renuncia, pois se os tes antes do 3 de setembro, que é cando remata o prazo das renuncias, pois nese momento, é dicir, cando os teñas, claro, cando renuncias. Pódeme alguén dicir se me estades vendo, porque como me dixeron antes o de que, escoitando, dixeron antes o de que cando pase unha hora que se corta, entón só quería saber se sigue aí. Penso que se debeu cortar. Non, pois non se cortou porque sigue escribindo a xente, vale. Ben, mentras preguntades algo máis, vou contestar esta. Este ano tiven a cabeza en 1000 cousas e pasáronme para... Vale, esta xa respondín, si, a primeira, entón xa están todas. Vale, pois non sei, vou esperar a que Elpa escriba porque penso que vai preguntar algo. Vale, grazas, xa sei que me estades vendo, e que como me dixeron o que se cortaba a unha hora, pois, pero vese que non. Vale, a ver se Elpa escribe, e despois da pregunta de Elpa deixámolo aí, penso que estivo ben para ser o primeiro directo, non? Estivemos unha hora. Non sei
se a partir de agora será ese a duración que vou establecer para os directos, 1 hora, tampouco estaría mal. O que si, lembrade que de momento non teño un día e 1 hora predefinida para facer isto dos directos, vale? Se a cousa vai collendo vida e a xente se une e pregunta como pasou hoxe, porque hoxe penso que estivo bastante ben para ser o primeiro día, vale? Pois igual sí que establece un día, 1 hora, pero en principio eu creo que é mellor facelo cando o poida eu, unha vez ao mes, máis ou menos, ou cada 15 días, cando vexa. Ou cando haxa, por exemplo, cando sabe o prazo do concurso de traslados, pois facer un directo sobre o concurso de traslados, etcétera, etcétera. Pero xa vos digo, xa avisarei nas redes, vale? Elpa, chámame para unha sustitución en outubro e a fago e logo podo renunciar por estudos noutra sustitución en decembro. Esta tamén é unha pregunta habitual. Eu, home, se naquel momento no que te chamaron por primeira vez xa tiñas o motivo para renunciar, pois non sabería que dicirche, pero se fixeches, se te matriculaches nos estudos ou empezache a facer os estudos, por exemplo, en decembro, vale? En outubro non tiñas ese motivo para renunciar, pois eu entendo que sí que podría sen problema ningún. Ata cando se poden facer as permutas este ano? Secundaria. En secundaria, Susana, son 4 días despois da adxudicación definitiva. 4 días hábiles, é dicir, 10 de setembro, seguramente sexa o 11, 12, 13, 14, 15, 16. Seguramente, pero nada, como a sempre, por se agora estou confundido e me estou liando con primaria, poñerei no grupo, vale, sen problema ningún, pero penso que son 4 días despois de que saia definitiva. A compañeira que xume pódolle mandar os documentos que me enviaches o outro día, pero non a vexo no chat. Antonio, non sei de que me estás falando. Pensa que me escribe moita xente. Entón estásme dicindo aí que eu che enviei... Compañeira que xume pódolle mandar os documentos que me enviaches o outro día. Antonio, se perdiches algo que che enviei, eu volvo a escribirme, volvo che a mandar, porque non sei de que me estás falando, porque recibo moitas preguntas, entón non sei de que me falas, vale? Pero volvo a escribirme e volvo che enviar. A pregunta, chámame para unha sustitución en outubro e fago e logo xa che contestei, Elpa. Vale, pois eu creo que con isto, despois dunha hora, podemos ou poido dar por finalizado o directo, vale? Non sen antes lembrarvos, por favor, dadelle a me gusta este vídeo se vos resultou interesante, suscribidevos á canle e activade as notificacións para que YouTube vos avise cada vez que publique ou un novo vídeo ou cada vez que vai facer un novo directo, vale? E nada, con isto despídome, foi un placer estar aquí con vos e xa vos direi cando faremos o segundo, porque a verdade é que penso que foi útil, entón xa avisarei do segundo tutorial, vale? Do segundo tutorial non, do segundo directo, vale? Veña, un saúdo e vémonos por aí polos centros, vale? Veña, chao.